Florencio era o máis eximio lingüista da súa xeración. Neste sentido, Florencio, pois, sempre estivo preocupado de conseguir un galego culto, unha variedade culta para a nosa lingua, non? Xa nos anos 60 ten unha serie de cartas onde fala do castrapo. Preocupáballe a esta distorsión da lingua, este sometemento a través dos castelanismos a unha lingua deturpada, non? Florencio, nese momento de construción dun galego culto, toma parte pois por unha iniciativa colectiva que ven sendo a construción dun galego portugués, non? Fronte a esa construción dun galego castelán, como verbalizaba Carballo Calero, pois Florencio ponse un pouco nesa liña histórica do galeguismo que tiña Castelao cando falaba de que a nosa lingua era extensa e útil. Di que debemos achegarnos ao noso idioma irmán, que non é máis que o galego cultivado, non? Ve o portugués como ese galego cultivado.